Chegan as festas de Nadal e con elas as preocupacións polos pratos que se van servir en ceas e comidas. Peixe, marisco, carne, os santiagueses elaboran nestas datas menús para todos os gustos e non hai máis que dar unha volta pola praza de Abastos para comprobar como van os preparativos. Normalmente é raro que non se leve un polo da casa, que se leve capón, que se leve, non sei, pois rotis de carne, por exemplo, nós facemos rotis de carne. O que máis se vende é o cabrito e o cordero lechazo pequeniño, e despois o mediano tamén, pero bueno, máis ben o lechal. O cordero normalmente ven hecho o sábado, as encargas teño casi todo para o sábado, como hai que adobalo un pouquiño. Estes cuantos días agora que faltan non son moi bons, porque a xente que o congelou, só congelou, e a xente que espera ao final, agora esperas todo o día. No que se refire a produtos, hai moito onde elixir, pero é os prezos. Nós estamos vendendo exactamente igual que o ano pasado, a 7 euros o kilo. O polo? O polo da casa. Pois agora mesmo centola está a 30 e a meixa está unha mediana a 17, da babosa moi boa. En Santiago, de sempre que non falte o bacallau. Dependendo da zona de pesca, pois varían os precios. Con primeira calidad teríamos o faroi, dependendo do grosor varía entre 16,37, que sería o máis delgado, a 17,22, un tamaño medio, e esta así máis gordiño a 18,25. Se aínda están dubidando, a ver se collen algunha idea. Levan algo de marisco de gambas grandes desas, como se chama, non sei como é. E despois bacalao, polo, nada máis, os postres convenientes e nada máis. Entón vou coller unhas zamburiñas porque isto ponlle unha gotica de aceite e unha arenita de sal, metias ao forno co grill por arriba e cando a quita, exprímelle un limón e é moi rico. Sí, xa estou pensando nas festas do Nadal, xa estou cargando a azul para ese día, porque senón... E que vai preparar para Nadal? Pois un pouco de cordeiro que levo aquí porque me ven o neto, uns bois e máis as almejas, e nada máis. Bueno, está ben, non? Xa está demasiado. Agora toca adaptar presupostos e sexan máis orixinais ou tradicionais cos seus menús, desfruten das reunións familiares.